Portal pechado a cal e canto, cun letreiro á entrada no que se informa de que as instalacións permanecerán pechadas con motivo do estado de alarma pola expansión do coronavirus. O camping Ría de Arosa, situado a carón da praia de Lombiña Cabío, na Pobra do Caramiñal, debería estar a estas alturas cunha carga importante de traballo, a falla de apenas poucos días para a Semana Santa, unha época do ano cun volume de negocio alto. Pero a realidade é outra. O mesmo acontece coas instalacións da mesma empresa situadas en Oleiros, no concello de Ribeira, nas que a actividade permanece tamén paralizada. Anulacións non é que sean moi preocupantes, pero sí que hubo algunhas, sí. Todo o mundo está esperando a ver que é o que pasa e a partir de aí tomaránse as decisións, porque tamén a economía, te imagínate un matrimonio que estén traballando os dous, pois ora están na casa, os gastos siguen sendo porque hai que comer todos os días, e os cartos das vacacións a veces limítanse para outras cousas máis necesarias. Situacións complicadas sempre as hubo as co Prestige, hubo as ca crisis anterior económica no ano 2008, bueno, esperemos que se aguantamos todo isto tamén non temos que pasar. Os seus 9 empregados están agora na súa casa disfrutando de 15 días de vacacións, despois de que a empresa chegara a un acordo con eles. Nos chegamos a un acordo co personal, en un principio, agora, con moi boa voluntad pola parte deles e pola parte empresarial, pois están en vacacións durante estes 15 días restantes. A partir de aí, se a cousa vai para máis longo, tendremos que pensar en facer un ERTE ou algo, porque na nosa pequena empresa somos 9 empleados. Entonces isto tamén se fai sentir. Aínda así, mantéñense esperanzados en que a situación remita para poder salvar en parte a temporada de verán. Esperemos que si isto remite a mediados de junio, empezase a ver, empezase a ver o final do túnel, pois ao mellor algo pódese recuperar, pero eu xa non teño ilusión en canto que a cuestión económica vaya a ser positiva.